inscríbete, apúntate, ti que estás o vivo. Os mensaxeiros de Marte Codax dincho, inscríbete, apúntate, tú que estás o vivo. Os mensaxeiros de Marte Codax dincho. No século XIV morreu Martín Codax. No século XX pasou a estado líquido. El era un becho raro, el era un trovador. Polas súas veas o virus da canción.